Que tal, saúdos, noite de martes aquí en Canal Rías Baixas, que dedicamos ao Concello de Portodosón. Visítanos os candidatos do Partido Popular, do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Dende a súa casa poden participar a través do Twitter empregando Cancelo Contrastes Portodosón. Agardamos calquera tipo de comentario, opinión ou crítica sobre o que aquí aconteza nos vindeiros 90 minutos de debate electoral. Dito isto, paso xa a presentar os tres aspirantes á alcaldía da localidade que protagoniza este Contrastes. Candidato do Partido Popular, Luís Oujo, moi boas noites. Moi boas noites. Candidato do PSDG-PSOE, Miguel Mallán, moi boas noites. Moi boas noites. E, por último, candidato do Bloque Nacionalista Galego, Balbino González, tamén moi boas noites. Moi boas noites. E benvidos os tres ao Contrastes. Feitas xa as presentacións, marchamos ata o Portodosón para coñecer máis datos da localidade. O Concello de Portodosón, situado na comarca de Noio, noroeste do Barbanza, ocupa unha superficie de máis de 94 km². O municipio está dividido en 10 parroquias. Nos últimos anos, a localidade foi perdendo a poboación paseniñamente. Actualmente contabilízanse 9.243 habitantes, segundo o Instituto Nacional de Estatística. Pola contra, no 2014 rexistrábanse 9.571 veciños. Nas eleccións municipais do próximo 26 de maio, os sonenses están chamados a elixir a 13 concelleiros. Nos comicios de hai 4 anos, o PP mantívose como a forza máis votada, ampliando a súa representación de 5 a 7 dis. O PSDG converteuse na segunda opción con 2 concelleiros, os mesmos que acadou a formación Por Todos. O BNG, pola súa banda, viu minguada a súa presenza no consistorio, pasando de 3 a 2 edís. Deste xeito, Luís Oujo fíxose coa súa primeira maioría absoluta. O Popular sentaba na alcaldía dende o ano 2011, cando fora investido grazas a un pacto coa formación Alternativa Veciñal de Portodosón. Por número de votos, o PP sumou 2.641 apoios, 966 sonenses confiaron no PSDG e 934 deron o seu voto a Por Todos. Por último, o BNG contou coa confianza de 888 veciños. A participación no 2015 roldara o 70%, moi semellante a de 4 anos antes. Desta volta, os sonenses só atoparán 3 papeletas nos colexios electorais, o PP, o PSOE e o BNG. A formación Por Todos decidiu non presentarse aos comicios do vindeiro 26 de maio. Pois se acabámoslo de ver, algún dos tres candidatos aquí presentes vai ser o vindeiro alcalde de Portodosón. Xa acaban de ver que a formación Por Todos non se presenta desta volta aos comicios municipais, polo que os veciños da localidade só poderán escoller entre estas tres opcións políticas. Dito isto, arrancamos con a nosa primeira rolda de intervencións, un minuto inicial no que cada un dos candidatos ten a oportunidade de dirixirse a toda a audiencia de Canal Rías Baixas, en especial, por suposto, os seus veciños e veciñas. É a quenda do candidato da forza máis votada nos pasados comicios, o caso a quenda, quero dicir, do Partido Popular. Ten por diante un minuto aquela cámara. Moitas gracias, boas noites. Eu quero dicir que quedan 19 días para unhas eleccións municipais, unha decisión que temos que tomar os veciños de Portodosón moi importante, e presentámonos a esta convocatoria cun aval do traballo realizado durante estes últimos 8 anos, cunha satisfacción do traballo realizado. Pasamos de promesas electorais do pasado a un presente onde os programas se cumplen. E para demostrar que se cumplen, pois este é o noso programa que levamos no ano 2015 e que todo o que está subrayado está cumprido. Collemos un concello cun orzamento prorrogado con 4,5 millóns de euros. En estes momentos temos un presupuesto de casi 9 millóns de euros. Tiñemos o concello con moitísima deuda. No ano 2011 tiñemos un 85% da deuda, e en estes momentos, na actualidade, estamos nun 18%. Isto significa que collemos unha deuda de 6 millóns, en este momento temos unha deuda de 1.300.000 euros. Pero máis importante que conseguimos revertir a situación económica do Concello. Gracias, señor Oujo. Rematou xa ese minuto de tempo e a quenda do candidato do Partido Socialista por diante, tan só 60 segundos aquela cámara. Bueno, pois moi boa noite a todos. Diríxome aos veciños e dígolles que, bueno, eu chamome Miguel Mallán, son veciño de Portodosón, nacín en Eiravedra, na casa de meus pais, e, bueno, con toda a ilusión do mundo e arroupado por un gran equipo, somos a alternativa clara ao próximo goberno do Concello de Portodosón no próximo 26 de maio. Tamén, fai uns escasos días, tuvemos a presentación oficial da lista, a cal, bueno, pois pudemos contar con un cheo absoluto e rotundo na Casa da Cultura da localidade.
Dende aquí aproveito para, bueno, pois animar desearlle sorte aos meus rivais, a Luís e a Balbino. Bueno, pois en esa, digamos, dinámica de xogo limpo e de non cruzar certas líneas rojas, esperemos levar esta fase final. Grazas, señor Mallán, xa rematou o seu tempo. Imos coa quenda do candidato do Bloque Nacionalista Galego, ten por diante 60 segundos aquela cámara. Ola, boas noites. Eu quero presentarme para a xente das parroquias que todavía non me coñece. Eu son Balbino González, un xubilado do mar, donde pasei máis de 40 anos da miña vida. Estes 8 anos de desgoberno do Partido Popular son os que hoxe me traen aquí. Preséntome para alcalde porque un Portodosón é mellor e máis é posible. Os puntos básicos do noso programa, que irei desarrollando ao longo do debate, son baixar impostos, aforrar como concello para que a xente pague menos cartos, crear unha empresa municipal de enerxía a través das renovables, crear un centro de formación para o emprego e potenciar o turismo para que de unha vez por todas ingrese cartos nas arcas municipales. E sempre atendendo aos veciños no día a día e facendo melloras nos servicios públicos que se precisen. Moi ben, pois rematada xa a súa intervención, metémonos, se lles parece, de cheo na primeira rolda de contidos, o primeiro bloque temático. Imos falar de urbanismo, de dotacións de servizos públicos e tamén de infraestructuras. Voulle dar a palabra ao candidato do Partido Popular, e xa que falamos de infraestructuras, pois voulle preguntar pola súa xestión dos últimos 4 anos á fronte do goberno, que como valora esa xestión e que materias quedaron pendentes? Bueno, pois eu valoro moi positiva porque o Partido Popular de Portodosón desde o ano 2011 fomos capaces de cambiar drásticamente a forma de facer política. Nos, cando collemos o goberno no ano 2011, pois había moitísimos servicios que non se estaban prestando. Nos puxámonos a traballar porque os veciños demandaban servicios básicos. Empezamos co saneamento, había escaso 25% do saneamento integral do Concello de Portodosón. Ademais, podemos enseñar esta gráfica. Este é o saneamento que tiñamos un 25% no ano 2011, e en este momento estamos no 95% do saneamento integral do Concello. Levamos saneamento a todas as parroquias e intentamos facer servicios básicos, como, por exemplo, a escola infantil, que eran promesas de programas tras programas. Hoxe a escola infantil é unha realidade, a ludoteca é unha realidade. Aprobamos un plan xeral de ordenación municipal que se levaba moitos anos prometendo e que nunca se cumplía. Pois isto foi a base de traballar e cumprir esas demandas que os veciños nos pedían. Vamos, que había moitísimas cousas que nos demandaban. No urbanismo tamén tiñemos o plan xeral, que queríamos crecer ordenadamente, deixar atrás tantos anos de desfeita urbanística, planificar as infraestructuras e os equipamentos, fomentar o urbanismo responsable, porque aí o que se estaba facendo era obras sin sentido, sin ordenar. Moitas veces, moitísimas daquelas viviendas que se facían en Portodosón, pois había problemas que despois incluso había a APLU que viña aquí e collía estas viviendas e tiña que tiralas porque estaban mal ordenadas. Isto é o que estamos facendo nós en Portodosón. Pois voulle preguntar ao candidato socialista pola cuestión das infraestructuras, pero agora que xa introducía o candidato á reelección a cuestión do urbanismo, pois por ese dobre asunto, polas infraestructuras e tamén polo urbanismo, cando queira. Bueno, pois, evidentemente, nun goberno de 4 anos, está claro que hai que reconocer certas obras que se fixeron, que se acometeron, pero non nos temos que esquecer que quedaron, digamos, moitas obras, sobre todo no que se refiere aos servizos de primeira necesidade, que, por certo, están demandando os veciños reiteradamente, e que, bueno, pois é unha asignatura totalmente pendiente deste goberno que nos últimos 4 anos non foi quen de cumprir. Xa nos anos 80 e pico, o ex-alcalde González Gorbeiro falaba deses servicios básicos,
e a día de hoxe, a pé do 2020, pois todavía non fomos capaces de darlle solución e darlle servicio aos veciños, que, por certo, eu os considero a todos veciños de primeira categoría, de primer nivel. Aquí non hai distincións, todos pagan impostos e todos teñen os mesmos dereitos e as mesmas necesidades. Polo tanto, dende aquí, o compromiso do Partido Socialista de que vamos a facer un reparto xusto e equitativo dos recursos económicos do Concello. Moi ben, pois damos ya a palabra ao candidato do Bloque Nacionalista Galego sobre esas dúas cuestións que eu xa lanzaba, as infraestructuras e tamén o urbanismo. Bueno, eu vou empezar por infraestructuras, posto que teño unha opción arriba da mesa que é a produción de enerxía eólica, enerxía fotovoltaica e biomasa a través de unha empresa promovida polo propio Concello, unha empresa creada para autoconsumo, financiada a través de fondos FEDER, dos fondos europeos de desarrollo regional, non? Acolleitos na temática de economía de baixo consumo de carbono. Abastecerá de enerxía o alumeado público de Porto do Son e tamén todos os edificios públicos onde se poden colocar placas fotovoltaicas nos tellados e no que xa moitos concellos o fixeron. O excedente desta enerxía en momentos de baixo consumo pois reverterá na rede onde as empresas distribuidoras obrigadas por lei están dispostas a comprar este tipo de enerxía, non? Con isto nós o que pretendemos é xerar unha fonte de ingresos que hasta ahora o Concello non ten. O Concello hasta ahora sempre se financiou a través de irlle ao bolsillo aos veciños con cartos a través de tasas e impostos. Tamén trataremos de recuperar para a xestión pública o noso PES, o noso Parque Eólico Singular, que ao meu xeito de ver se lle cedeu a empresa Villarmir de unha forma bastante gratuita. Logo explicarei máis adiante cales son os números e a disconformidade que o meu grupo e eu mostramos sobre o respecto. Pois doulle de novo a palabra ao candidato do Partido Popular. Falábamos antes do urbanismo, coa aprobación dese Plan Xeral de Ordenación Municipal que supón esa protección. Vostede como considera ese pexón para a protección paisaxística e tamén para o desenvolvemento urbano da vila? Sí, pero bueno, eu quería contestar antes a Miguel e facille unha pregunta, porque, vamos, desde o ano xa desde Grobeiro, pero vamos a ver, vostede podeme dicir que núcleos non teñen saneamento hoxe en Porto do Son, porque nós collemos un concello no ano 2011 con 25%, estamos agora casi no 95%. A inversión foi enorme no saneamento. Vamos hacia atrás casi 40 anos, pero quero recordar que daquela quen gobernaba no Concello de Porto do Son era o Partido Socialista. Entonces, hombre, o avance que fixemos desde o ano 2011 en saneamento foi total, foi a aposta firme, que ademais era o que os veciños nos pedían cada vez que íamos a unha parroquia. Entonces, usted pode me dicir que núcleos non teñen en este momento saneamento? Despois, Balbino, ese aforreo enerxético, bueno, pues esas empresas eólicas, pues hai que tamén dicir vamos, que son inversións privadas. Falo dunha inversión pública. Hai uns canles de inversión por autoconsumo por os concellos, podo che citar concellos e ciudades que si o teñen. Barcelona Enerxía, por exemplo, é unha mostra de que se surte xa a través da súa propia empresa municipal. A eólica ten que saber que se ten que ir toda a rede xeral. Datos xa constatados, donde se falou con inxeñeiros, asesores enerxéticos, viable, e a través dos fondos FEDER pódense realizar. Despois, se queres, despois do debate, douche un pouco de información ao respecto. Non, é falta de información, que decir, esas son empresas... O que me preocupa é que o Son ten xa un parque eólico singular de 3 megavatios que se lle cedeu a empresa Villarmir. Estes 3 megavatios de corriente, 3 megavatios de potencia, perdón, que xenera o eólico... Non se lle cedeu a Villarmir. Estamos nunha zona onde as horas de traballo anuales son as máis altas, 3.000 horas ao ano. Estes 3 kilovatios polas 3.000 horas pasan a ser 9.000 megavatios hora de enerxía,
que a súa vez multiplicados polo índice de referencia da corriente, acaba un segundinho, polo índice de referencia da corriente, que son 62 euros, dan un total de 550.000 euros de generar cartos, es un eólico. Usted deixou a Villarmir por 35.000 euros. Eso pareceme despilfarrar cartos. Non lle deixamos a Villarmir, que xa o tiña unha empresa privada, que se levou a concurso, ganou nunha empresa privada, e esa empresa privada cedelle os dereitos a outra empresa. Non lle pasamos nada. Nós, o único que quixemos no Concello de Portosón foi o trámite. Usted podía coller a xestión. Non, eso tiña unha empresa privada, e esa empresa privada pasoulle os dereitos dese parque eólico singular podía haber collido a xestión municipal. Cousa que tiña tamén os 3 megavatios Portosón e 3 megavatios o Concello de Pobra do Carmiñal. E Miguel, ti podesme dicir que núcleos de población non teñen saneamento? Bueno, pois se lle parece, damos xa a palabra ao candidato do Partido Socialista. Podelle responder se vostede quere ao candidato popular, senón lle pregunto tamén pola cuestión do urbanismo, que modelo urbano lle gustaría tamén para Portodosón. Desexando respostarche, Luís, estamos aquí frente ás cámaras, os veciños saben cal é a situación real, non lles podemos mentir, non lles podemos engañar. Hai parroquias que non teñen o saneamento todavía integral, hai moitas delas que non teñen ningún tipo de saneamento, moitas non, algunha que non ten ningún tipo. É certo que se avanzou, pero vai moi lento o proceso, e nós estamos dispostos e temos a boa voluntad de, en ese orden de prioridades que lle debemos dar a eses servicios básicos de primeira necesidade que deberían de ter xa fai anos todos os nosos veciños, nos vamos a facelo. Fálolle da parroquia de Xuño, que non está todavía íntegramente instalado o saneamento. Fálolle da parroquia de Nebra, fálolle da parroquia de San Pedro de Muro, que todavía non está o saneamento integral feito. E xa, bueno, é dicir, a parroquia de Ribasieira, que efectivamente tampouco está feito. Iso é mentira, que a parroquia de Nebra non ten saneamento, ten un altísimo porcentaje de saneamento. A parroquia de San Pedro, íntegramente non está feito. A parroquia de Xuño ten a depuradora xa lista, que ademais é un saneamento que vai compartido con Camaño. En este momento estamos cas conexións, en máis ou menos en un mes estará a parroquia de Xuño de Camaño pois xa con todos os servicios. Pero bueno, ao mesmo tempo, como estou na miña quenda, xa quedou aclarada esa cuestión, deixamos que remate. Como estou na miña quenda, eu nada máis que, dirixirme a xente que nos está vendo, aos nosos veciños e as nosas veciñas de Portodosón, e decirlles que nos próximos 4 anos, non íntegramente, pero sí será unha realidade eses servizos básicos. Tamén temos que ter en conta unha cousa: non podemos falar de obras e obras e obras e despois quen as mantén. Temos que guardar certo equilibrio, tanto en obras como en parques, como en todo tipo de infraestructuras que se creen, porque senón despois corremos o risco de que ese equilibrio se rompa e pois lle pase, Luís, como está pasando agora, que deixou os deberes para a última hora, e a pé de 2 meses antes das eleccións se pon a facer obras por todos lados que todavía non había empezado. Escoitamos o candidato do Bloque Nacionalista Galego. Insisto na pregunta que lle trasladaba ao candidato do Partido Socialista sobre o modelo urbano que lle gustaría para o seu concello. Quería aclarar o dos saneamentos, porque eso do saneamento 95%, se lle damos a volta e dicimos o 59%, ao mellor empezamos a acertar aí, non? O sea, depuradora de Xuño e Camaño non está rematada, unha depuradora soleta, unha depuradora que a Comunidade Económica Europea xa descartou dos seus catálogos, unha depuradora que xa no seu día González Grobeiro decía, cando a instalou no 2003, 2004, o señor Quintáns, entonces alcalde do Partido Socialista, decía que era unha depuradora que eso non iba a ningún lado. A día de hoxe está sin estrenar, non? É unha depuradora que verte demasiado cloro, contamina o río Sieira, un río que xa os últimos veráns
quedan secos, seu caudal dali toma agua a ribeira, non respeta o caudal mínimo ecolóxico para nada, polo tanto verter ali estes axentes altamente contaminantes como son o cloro, pois vamos, debe ser aquelo unha hecatombe cando se leva adiante este tipo de depuradora. Eso por un lado. Eu teño aquí documentos onde o señor González Grobeiro fai referencia a esa depuradora mostrando o seu desacordo. Usted pode velo aquí. Pero eso de que ano é? Partido Popular, eso de que ano pois é? isto é do ano entrada 23 do 98. É a mesma depuradora, casualidade. No. É a mesma depuradora, perdón, a mesma depuradora, a mesma depuradora, sí, é a mesma depuradora, non se cambiou outra, Luís. Usted quer me dicir que os técnicos de Aguas de Galicia están todos equivocados. Queiruga non ten nin o máis mínimo feito de saneamento, non ten saneamento de San Pedro. Queiruga temos un convenio firmado con Aguas de Galicia. Aquí, en ese programa que leva usted todo cuberto de color rosa, eu levo de color negro, é que debo velo peor, pero vexo aquí depurador e rede de saneamento en Queiruga, non está feito. Vou a dicir outra coisa, Beirarrúa, Sarnela Viún non está feito, Beirarrúa, Xuno Camaño non están feitos, Beirarrúa, Seiravedra non están feitos, iso por nombrar Beirarrúas, Polígono Industrial non está feito, Casa Cuartel da Guardia Civil non está feito, Novo Centro de Interpretación do Castro Baroña non está feito. Eu, de 60 propostas que puxo vostede no seu programa, tratando de ser xa bastante generoso, 33 non están feitas, polo tanto, axudicolle a vostede no programa un 45% de realización. Non fala da escola infantil que está feita, non fala Imos lle dar a palabra ao candidato do Partido Popular, supoño que quere contestar a cuestión do saneamento, pero tamén lle pregunto polo estado de conservación, por como se atopan o resto de dotacións e tamén o resto de equipamentos municipais. Sí, vamos a ver, é mentira que todo ese listado de obras que están sin facer, pois moitas delas están xa, mira, nós temos un convenio firmado con Aguas de Galicia. Non veño aquí a mentir, que veño a constatar con información. Balbino. Todo canto diga eu está aquí constatado. Díxome que o saneamento de Queiruga temos un convenio firmado con Aguas de Galicia de 2.200.000 euros para ejecutar o saneamento. Remito-mo día de hoxe. A depuradora non pode dar esos datos, non pode dar esas mentiras. Quer decir, entonces, os informes que dá Aguas de Galicia, usted di que son falsos ou erróneos, quer decir, as aguas van a ir depuradas. Peor está ahora sí que vai todo ao río Xieira sin depurar. Pero non vai ao río Xieira, cada casa ten a súa fosa séptica, por lo tanto, non se concentra. A parroquia de San Pedro, que ademais a diputada, a súa compañeira Ángela Franco, máis o diputado do Partido Socialista, José Manuel Pequeno, diputado de Vías e Obras da Diputación, estuveron en Porto do Son, xunto cos portavoces, en San Pedro. E aí tiñemos unha obra que é a senda peonil, que vai ao largo todo do vial da Diputación, e o compromiso que tiña o Concello de Porto do Son era que unha vez que se fixeran as obras desa senda peonil, que levaríamos o colector para darlle servicio a esta parroquia. De momento non sabemos nada, vai alá máis dun ano e medio. Esos son o que tamén vos tendes que facer desde o Porto do Son, colaborar e que a Diputación cumpla os compromisos que tiña. Home, vamos a ver, Eso é o que temos que facer. A Diputación cumpleu hasta ahora, mire, vou a dar un dato. A Diputación do bipartito, PSOE-BNG, BNG-PSOE, mandoulle a usted 4,5 millóns de euros nos estes últimos 4 anos. Non. 4.503.000 euros. Tuvo vostede no goberno do PP da anterior legislatura 1.800.000. Non me vai a dicir ahora que a Diputación non lle mandou cartos. Deixamos que responda o candidato popular e imos co PSDG. A Diputación, os cartos que lle ven a Porto do Son corresponden por que é o POS, ou en este momento que lle chamamos o Plan Único da Diputación, que eso lle corresponde a todos os concellos. Eso non é que modea o goberno do Bloque, nin o goberno do Partido Socialista. Referíame a cuantía nada máis. Eso usted sabe que vai por población, por números de habitantes, por parroquias, e lle corresponde. Pero xa iba antes co PP tamén, non? O PP non o distribúe así. Todos eses cartos que nos veñen para Porto do Son, pois aí están, en obras que facemos. Nós, en todas as obras que facemos, absolutamente en todas, de urbanización, todas levan as separativas, que é un dato moi importante, incluso para o forno enerxético. Todas levan separativas, para cambiar as aguas fecales das pluviales e que así non tiñamos que gastar cartos en bombear desde Porto do Son ou desde aquele núcleo a nosa depuradora
agua limpia. Imos Eso é un candidato forno enerxético. do PSDG, preguntaba tamén polo estado de mantemento, pola conservación dos equipamentos municipais, pode tamén seguir falando se vostede quere da cuestión do saneamento. Sí, bueno, pois moi rápido e moi breve. Luís, ti mismo te estás retratando no aspecto de que ti te estás dirixindo aquí abertamente aos cidadáns, aos veciños, estás, digamos, categóricamente afirmando que cumplíchedes o 95% do saneamento cando eu estou de acordo con Balbino en este caso de que aproximadamente, por dar unha cifra así a grosso modo, pois o que se cumpleu ao mellor é o 50% a día de hoxe. Queda moito traballo por diante que facer. Pero agora vou a facer a seguinte parte da miña intervención a modo constructivo. Nos vamos a mellorar viales de acceso a todas as parroquias, a todas as aldeas, rehabilitaremos, recuperaremos recintos públicos que están obsoletos e moitos deles en moi mal estado. O pabellón polideportivo municipal Santa Irene que calquer día cae o techo ao chan do podre que está, que colle agua, é dicir, filtra agua totalmente por todos os lados, parece un cesto de mimbre. Promoción e conservación do patrimonio, fontes, muíños, lavadoiros. Impulsaremos un plan de acción de promoción e conservación de espacios naturais de interés turístico, Castro de Baroña, a Ponte Romana, como está a nosa fervenza de Ribasieira, o acceso feito un Cristo. A verdade é que é unha pena e que non invita ao turismo a acceder a él. É unha pena, temos un potencial, uns recursos fantásticos, temos unhas playas envexables, temos un monte increíble e non lle estamos sacando a potenciabilidade que ten. Imos co Benega. Eu, antes de, bueno, xa creo que podemos dar por rematado o tema do saneamento, porque cando vostede considere. A vista está que os veciños das parroquias que nos escoiten saben que parroquia hai saneamentos. Nas parroquias que o hai non é totalmente, non é integral, non? Eu quería falar de obras e infraestructuras que se fixeron e que demostran que, bueno, que a min a veces o goberno do Partido Popular me dá medo cando fai obras, non? Está esa rotonda de Portosín, que eu tuve esperanzas de que fora unha rotonda que se usanase o problema. Cando vexo ali que parece máis ben un lunar, máis que unha rotonda, os camións non dan volta, unha rotonda pequena, encima está paralizada, paralizou unha veciña, que unha veciña paralice unha obra donde está implicada a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, está implicada Augas de Galicia con ese río, desvías o caudal e unha veciña de Portosín para a obra de rotonda. A Rúa Atalaya. Como que para unha veciña a obra de rotonda? Está parada. Pero vostede sabe por que está parada? Por que? Home, vamos a ver. Díganos que diga esas cousas vostede, que ten que pasar por ali e informarse. A obra está parada porque nós decidimos que todo o alumeado aéreo, pois que a obra da rotonda, máis que a contorna da iglesia, a contorna da iglesia, decidimos, xunto cos técnicos da AXI, Axencia Galega de Infraestructuras, pois soterrar esos cables. Fenosa nos pide que, oye, pois para soterrar esos cables que lle facía falta outra vez o permiso de patrimonio e máis de Augas de Galicia. Estamos, non me diga que está parada. Esa obra está parada, e sabe por qué. O candidato de Benega. Rotonda da Atalaya. Aí tamén, igual intervén Fenosa ou son los angelitos de la capilla de Nuestra Señora de la Misericordia. Esa rotonda está parada porque está en litigio a empresa que a construiu co Concello. A vista está aí esa obra, mal rematada, e donde os técnicos do Concello, arquitecto e parellador, non fixeron un seguimento desa obra como deberan, e daqueles fangos estes lodos. Unha obra mal rematada, donde está o tendido eléctrico todavía polo chan, pasou o alito do inverno, do cal me alegro moito de que non houbera unha desgracia, pero que algún día pode ocurrila, porque é un tendido que a certas horas, como é do alumiado público, ten tensión e vai polo chan. Nadie nos di a nós que ese cable non está deteriorado. Xa sei que queren decir moitas cousas, que lles quedan moitas cousas no tinteiro, pero voulles dar 20 segundos a cada un de vostedes para que rematen o argumento que consideren oportuno e marchamos á publicidade. 20 segundinhos. Era un compromiso que tínhamos cos veciños, Escola Infantil Municipal é unha realidad, nos tínhamos un compromiso cos veciños, a Ludoteca Municipal é unha realidad, tínhamos un compromiso cos veciños de ter un punto limpio, é unha realidade, é un feito, tiñamos un compromiso cos veciños
de poñer en servicio e ter unha piscina municipal é un feito, tiñemos o compromiso, seguimos co compromiso de ampliar, solo dous temas, co tanatorio é un feito. Solo un detalle, un momentillo. Miguel, temos que ir co PSDG, señor Ujo, temos que ir co PSDG, adiante PSDG, 20 segundos. Moitas gracias. Bueno, pois, nós, sinceramente, dos 20 segundos sobranme 10. O que digo é o seguinte, temos que, digamos, ser realistas e a situación témola que coller un pouco o toro polos cornos e decir, a orden de prioridades, que é o que demanda a xente, servicios de primeira necesidade. Ahora mismo non podemos falar de obras faraónicas, non podemos seguir, digamos, creando... seguir creando máis infraestructura porque non damos resolto todas as demandas e todas as deficiencias que teñen as que temos actualmente. Temos que actualizalas e reformalas. Xa sei que 20 segundos non son nada, pero menos deficiencias en infraestructura e deficiencias en gestión, porque as redeiras de Portosín pasaron 13 días sin luz nunha nave traballando nunhas condicións infrahumanas, dende logo. Mediar ante Portos de Galicia para que repare esa nave que ten filtracións de humedad, frío, ver esas mulleres cheas de roupa ali, que non hai que estar atando, non hai visión, despois aparecen, cando chegan a miña edad, enfermedades como artrosis e demais cousas, e di, bueno, é da mala vida que levastes, pero levouna no seu traballo, non? Bueno, pois imos facer agora unha pausa para a publicidade, descansamos un chisco e de contado estamos de volta aquí no Contrastes de Porto do Son. Pois seguimos no Contrastes Porto do Son, imos falar agora de economía, de emprego, de sectores productivos e tamén de turismo. Nesta parte do programa voulle dar en primeiro lugar a palabra ao candidato do Partido Socialista e pregúntolle polas súas ideas, as súas iniciativas para fomentar o emprego e tamén para mellorar a economía local. Bueno, pois nada, desde o Partido Socialista, un pouco para ir facendo un esquema destes 2 minutos de intervención, primeiramente vou a dirixirme aos veciños para describir un pouco o desgoberno en ese sentido do Partido Popular. A nivel de turismo, a verdade é que foi unha legislatura nefasta, perdemos a oportunidade de contar con bandeiras azules pola simple e llana razón de que o Partido Popular non fixo os seus deberes en canto a dotar de servicios básicos ás praias, aos areais, que, por certo, que pena temos uns areais fantásticos, somos o concello de Galicia con máis kilómetros de playa e parece mentira que non sepamos explotar ese recurso tan bo. Neste caso, xa vos digo, estuvemos 4 anos sin bandeiras azuis. Nun primer momento, o señor Luís Oujo fixo declaracións iniciais na primeira legislatura do 2011 ao 2015 en canto a que eles apostaban polas bandeiras azules. Un ano llas quitaron, como que lle daba o tirón de orellas ao organismo correspondiente porque lle quitaban as bandeiras azules e, oye, simple e llanamente era unha cuestión de incumplimento das normativas e dos servicios básicos que non se cumplían en aquel momento. E despois, máis para adiante, salían declaracións nos medios de comunicación dicindo que para o ano non íbamos a pedir bandeiras azuis. Son palabras del que podemos revisar a hemeroteca na Voz de Galicia, na cal el interveu e dixo que, bueno, pois eso, ao Concello de Porto do Son non lle facían falta bandeiras azules. O Partido Socialista vai a recuperar eses areais e esas bandeiras azules e eses vos servicios. Co candidato do Bloque Nacionalista Galego, preguntáballe por economía e tamén polo fomento do emprego. Vou empezar por economía, dicindo que, bueno, que nós vamos a buscar outra línea de ingresos a través desta empresa municipal de enerxía, non? Pero quixera falar, empezo con unha frase que me é coñecida nos plenos aos cales son asiduo espectador, non? Un ano máis acadamos
unha maior recaudación sin ter que subir tasas e impostos. Vamos, parece unha falacia, unha mentira que de tanto repetila non se vai convertir en verdade, non? Os impostos sí que suben. Somos o concello máis caro de toda a comarca. Lixo, IBI, en fin, teria que nombraros todos. Quero falar do catastro. Por moito, porque os impostos e as tasas suben. Vai ao exemplo, a herdanza envenenada que nos vai a quedar aquí co catastro subindo hasta o ano 2024, non? O alcalde di que non ten nada que ver con eso, que iso ven dado de Facenda. Vamos a ver, a Facenda, a Xerencia Catastral, elabora unha ponencia de valores que ten que determinala o alcalde do concello e informala favorable ou negativamente. Esa ponencia de valores chega nun momento onde a burbuxa inmobiliaria cae hasta un 50% o valor das vivendas. Eso é coñecido na época da crisis, 2013-2014. Sin embargo, esa Xerencia Catastral fai unha ponencia de valores donde as nosas vivendas do Concello de Portodosón suben un 60, un 70, un 80%, revalorizan o seu valor. Moita xente fixo recursos de reposición que non foron aceptados por non seguir con un recurso de alzada, pero vala tamén, por exemplo, a suba anual do lixo, sube cada ano 3 euros, somos o concello máis caro en lixo, non? Se pode comparar, o segundo máis caro é Noia, con 78 euros, nós con 104. Hai 2 días recibimos na casa un recibo de 52 euros xa. Bueno, a cuestión dos impostos xa sabe que imos a tratar dentro dun chisco. Agora, repito a pregunta que lanza ao comezo, a cuestión do fomento de emprego e tamén a mellora da economía local. Bueno, pois, por moito que digan vostedes que non tiñamos a deuda, pois sí que tiñamos a deuda. Mira, nós fomos o goberno que no ano 2011 atopamos un presupuesto prorrogado de 4.551.000 euros e cunha débeda financiera dun 85%, que é igual que falar de 6 millóns de euros. Isto nunha empresa privada sería a bancarrota. Fomos capaces de baixar dese 85 a un 18%. Tiñamos deudas con proveedores que a día de hoxe están ao día. Un 85% de deuda e en este momento estamos no 18%. Fomos o goberno que aprobou o presupuesto todos os anos. Por qué? Porque nós queremos saber o que temos para o que podemos gastar. Dicía Miguel que temos unha situación económica boa. Claro que temos unha situación económica boa. Sabe por qué? Porque facemos unha boa xestión. Iso é importante. E despois, Miguel, ti sabes como se consigue unha bandeira azul? Ti sabes quen dá as bandeiras azules? Sabes quen dá? Sábelo ti. Pois mira, as bandeiras azules dá unha empresa privada, e nós o que non queremos ter unha bandeira azul que nos coste máis diñeiro que ter eses areais limpios, eses servicios prestados, vale? Tiñemos un problema cos socorristas, vale? Que moitas veces temos demanda, pero hai moi pouca oferta, e nós o que queremos ter as praias limpias, conservadas, con servicios, e é o que temos. A xente ven a Portodosón e cada vez ven máis xente a Portodosón disfrutando e non fai falta que teña unha bandeira azul. Ese é o que nós lle ofrecemos aos veciños e veciñas que veñen a Portodosón. E iso é o que lle dicía eu, Balbino, por moitos datos que queiras dar, esa é a deuda financiera que tiñamos no Concello de Portodosón, 6 millóns de euros de deuda. E fomos capaces, mira, non subimos, mira, e non perdemos de facer ningún, que debía o Concello 6 millóns por moito que queiras inflar. Nunca deixamos de facer unha inversión. O Concello de Portodosón, que moitas veces a financiación que nos dan a Xunta de Galicia, que moitas veces vai financiada a un 80%, jamás deixamos de facer unha obra pola aportación municipal. Esa é a boa gestión que nós temos no Concello de Portodosón. Vou dar a palabra ao candidato do Partido Socialista e vou introducir outra cuestión máis, que é a cuestión industrial, que tamén deu moito que falar nos últimos anos en Portodosón, así que, cando queira. Eu, contestando ás alusións de Luís Oujo, pois quería enseñar unhas imaxes de por que non temos bandeiras azuis. Como ben vedes aquí, estos son aguas fecais. Isto é merda, literalmente. Este areal corresponde á Praia da Guieira, unha das praias máis concurridas e familiares do noso litoral.
Polo tanto, eu quería deixar claro que cando digo, ahora digo Diego por interés, porque me interesa. Antes interesaban máis bandeiras azules, ahora non me interesan, porque no orden de prioridades de gasto hai unha serie de obras que interesan máis. En vez de invertir o diñeiro en promocionar o turismo debidamente, impulsar o turismo como é debido, porque delo depende a economía do concello, depende o comercio, a hostelería e todo en xeral. Debemos de ser responsables co tecido empresarial en xeral, debemos de apuntalalo, debemos de axudarlle, e moito menos, que foi o que estuvo facendo usted, en vez de axudarlle, lonxe de axudarlle, o único que fixeron foi meterlle a zancadilla, porque de axudar absolutamente nada. Están desamparados, non teñen ningún tipo de axuda, hai unha asociación de empresarios, a que usted debería de inyectar partidas e axuda económica para que eles poidan tratar de dinamizarse e tratar de resolver toda a problemática e todas as dificultades que están tendo ao longo destos 4 anos que usted foi goberno. Vostede ten que explicar como é iso de inyectar dinheiro a unha asociación de empresarios. Temos que explicar, 10 segundos. Ten que explicar como Todos sabemos que unha asociación é un ente privado. Unha asociación é un ente privado. É como darlle unha subvención a un club ou unha asociación deportiva. Vale? En ese sentido é ben sinxelo. É dicir, o que pasa é que o goberno non fixo os deberes. O goberno, por exemplo, neste caso, destina 10.000 euros única e exclusivamente, 10.000 euros para repartir entre todos os clubes e asociacións do concello. O noso compromiso... O candidato do BNG ten que rematar, que xa se excedeu moito no tempo, e reitero a cuestión que introducía, a cuestión do polígono. Remato co da débeda, porque me fastidia moito que queden eses datos aquí. Datos do Ministerio de Facenda, o Partido Popular sube ao poder no 2011, unha débeda de 3.898 euros. 98 euros. Ou sea, que de 6 millóns, non sei eu se eso se soñou, pero non é así. Quero falar de emprego porque é un dos puntos fuertes do BNG en esta campaña, non? Nos fomentaremos o emprego buscando fórmulas como creando unha plataforma para recoller e inventariar todos os baixos, empezando polo casco do Son e o casco de Portosín, co fin de intermediar entre a oferta e a demanda para que a xente nova poda acceder a un local con unha pequena línea de axuda desde o concello. Facer aparcadoiros nas inmediacións das praias, uns aparcadoiros onde o usuario da praia que ven de Santiago non nos deixe só a súa bolsa de basura e si que teña que pagar unha cuantía para fomentar 2 postos de traballo, mancomunar servizos como a formación de socorristas, monitores de tempo libre, crear unha páxina web onde se recollan pisos turísticos para que nos podamos acceder a máis plazas de hospedaxe, cousa que iba na súa promesa electoral e non se cumpleu. Tiñamos 2 hoteles e agora temos 20 plazas de hospedaxe non son o suficiente para que o Son acolla xente cando chega unha Sinsón ou cando chega, en fin, un evento que requiere de máis camas. Mediaremos co comercio local, como decía o candidato do PSOE, apoiando que se cree unha asociación de empresarios. Mal podemos falar de un polígono industrial que a día de hoxe non hai nin asociación de empresarios. Non sabemos os empresarios que hai no Concello. O Concello, evidentemente, non mira polo emprego. Vostede trae sempre a xardiñería Couso. Fixo na comida dos nosos maiores un regalo de xardiñería Couso. Hai floristerías no Concello, señor Oujo. Fomentemos o comercio do noso Concello, polo menos desde a administración. Partido Popular. Aquí, os datos, as gráficas, mire, esta é a gráfica do que dicía antes. O presupuesto que tiñamos é o que temos. De 4 millóns... O orzamento, eu non lle nego orzamento. Nego lle a débeda. A débeda é do Ministerio de Facenda. O 18%. É do Ministerio de Facenda. Do ano 11 accede vía internet ao Ministerio de Facenda. Mira, no 2015 esta gráfica tiñamos un presupuesto
moi bonita gráfica. 2016, 8.718.000. Vale. 2017, 9 millóns. Recórdame as... 2018, 10.299.000 euros. Total legislatura, 36.242.000 euros. Sí, pero a Xunta de Galicia inverteu en Porto Porto do Son, a Xunta de Galicia inverteu en Porto do Son 17 millóns de euros. De que fonte sacaron ustedes? Sabe canto foi o que invertimos no Concello de Porto do Son nesta legislatura? É un cuadro moi bonito, indudablemente. É un cuadro moi bonito, pero 242.000 euros. Pero que entidade corrobora eses datos? Que entidade corrobora eses datos? Para falando, mira, nós en este momento, porque eu corroboro yo con os datos da Facenda do Estado. Ten que falar o candidato do... Os veciños teñen a súa disposición en internet, podeno consultar. Deixamos que fale, están aquí na palabra o Partido Popular. Nós en este momento estamos co Parque Empresarial. Xa tuvemos as reunións co IGUS, co Instituto Galego de Vivienda Sola, para desarrollar o Parque Empresarial. En este momento vamos a firmar un convenio co IGUS para desarrollar o plan parcial. Esta vez sí é verdad, non? O plan parcial. Esta vez cae. Por que? Non é porque este cae esta vez. Sabe por que cae esta vez? Porque se non hai oferta, se non hai empresarios que queren ir a un parque empresarial, non nos vamos a facer un parque empresarial. Si, agora hainos. Agora hai unha bolsa de 50.000 metros cuadrados para os armadores de Portosí. Para todos, para todos os sectores, carpinterías, armadores de Portosí, todo o que queira ir ao parque empresarial. 50.000 metros cuadrados que vamos a desarrollar. Agora, o que non podemos facer, que vostedes, cando estaban no goberno de Porto do Son, e tamén incluso cando estaban o bipartito na Xunta de Galicia, comprometeronse a facer o parque empresarial e se quedou en fume. Aquel momento debía estar o parque empresarial feito. As dúas legislaturas anteriores non era fume. Aquel momento debía estar o parque empresarial feito. Si non era fume. Nós, cando entramos no ano 2011, atopámonos... Usted xa no ano 91, no meu turno de palabra, prometía non dous parques empresariales. Dous parques empresariales. Remata o candidato do PP, seguimos. Estou no meu turno de palabra. Nós, en este momento, o que non podemos facer é un parque empresarial, porque nós, no ano 2011, atopámonos cunha crise económica enorme, donde o sector empresarial non quería comprar suelo, non tiña, económicamente non podía irse a un parque empresarial. Ahora, en este momento, sí. No 2015 estamos traballando. No 2015 prometemos. Imos co candidato do presidencia era a cuestión que introducía o señor Esta legislatura vai haber un parque empresarial. É evidente que as gráficas que trouxo o señor candidato do Partido Popular pois sí, quedaronlle moi ben feitas e diseñadas no PowerPoint, son reales, pero as persoas, é dicir, son inteligentes, os nosos veciños non son parvos, o que máis é o que menos manejase nas tecnoloxías e pode consultar en internet, como decía Balbino, eses datos de maneira fiable. Eu quero seguir a línea construtiva e decir que impulsaremos un proxecto do sector turístico empresarial do Concello que abandeire un modelo estable de calidade en canto a emprego se refire. Neste caso, é dicir, o empresariado, a empresa privada teñen recursos máis que de sobra a nivel de ideas, de intelixencia, de desarrollo, de moitos proxectos. O que pasa que, pero necesitan da axuda da administración pública. Para elo está a Asociación de Empresarios, un ente privado ao cal nos deberíamos de apoiar dunha maneira legal, económicamente, para que eles poidan desarrollar toda esa cuestión de esquematizar proxectos e de executar mediante uns obxectivos claros e mirar cara ao futuro e tratar de prosperar e mellorar en ese sentido, porque é evidente que estamos nunha situación preocupante, o emprego está baixando, as empresas cada día están pechando e nós non nos podemos permitir eso. Unha administración pública o que ten é que velar polos intereses dos veciños e, por suposto, tratar de ser responsables ca economía do pueblo, ca economía do Concello, porque se unha empresa, se o mar, se o sector turístico, se o comercio falla, é que é como se lle quitas a unha silla unha pata. Sectores productivos, sector industrial, sector empresarial, Benega. Vou a pasar xa do traballo, porque de 4 municipales só temos un. Si fomentar o emprego é eso, que veña Dios e o vexa. Pero bueno, vamos a pasar aos sectores productivos, nos apoiaremos o sector do mar como xo fixemos durante a folga da Cerga,
como xa na Miranda demostrou en Bruselas o apoio ao trasmallo e ás artes menores, non? Eu pregúntome unha cousa, e digo eu, vostede é o coordinador regional de asuntos de pesca do Partido Popular. Fai 2 anos tuvemos aquí unha visita importante que da entonces ministra de Agricultura e Pesca, doña Isabel Tejerina. Digo eu que lle falaría vostede do problema que temos no noso concello, no porto de Portosín, coas cuotas caturas que veñen sufrindo os nosos barcos de Portosín dende hai anos e co recortes de cuotas que sufre a cofradía de Portosón. Falaríalle de algo desto, digo eu, ou simplemente fomos ao callejón a tomar un vinito allí. Pode contestar se vostede quere, se non pode continuar falando dos sectores productivos. Vamos a ver, eu sei que lle molesta aquí de datos, pero eu quero lle dar datos porque son realidades. Mira, no ano 2015 puxemos en marcha o Servicio de Orientación Laboral, un servicio que, a través de cal, mira, 700 personas recibiron diariamente ofertas de emprego. Incrementáronse nun 600% as persoas que reciben formación a través do Servicio de Orientación Laboral, desde o ano 2015. Puxemos en marcha o blog de emprego, supoño que non me diredes que non funciona ese blog, que máis de 33.000 persoas usaron a páxina, máis de 33.000 visitas. Gracias a este esforzo conseguimos os datos que hoxe temos, que me dirán tamén que igual son falsos. Bueno, os datos nacen para que se maquillen. O desemprego en xaneiro no ano 2015. É como as enquisas, O desemprego en xaneiro no ano 2015 era dun 11,83%. En este momento, en Porto do Son, o dato de desempregados é dun 7,93%. Home, a xente que se foi... Temos que seguir traballando, claro, temos que seguir traballando, porque nós queremos o pleno emprego. A xente que buscaba traballo foise. Nós temos que seguir traballando que queremos o pleno emprego, pero me dirán que os datos de 11,83% a un 7,93%, oye, pues algo faltaríamos. Logo, cando cheguemos ao bloque de demografía, falaremos deso. Eu son o coordinador autonómico de pesca do Partido Popular. É claro que estamos traballando por eso. Ora, non me digan ustedes que as cuotas é responsabilidade do Concello de Porto do Son ou da Xunta de Galicia. Pero bueno, vostedes saben, coordinador. Remítome como ese cargo, non como alcalde. Deixemos que se explique. Deixemos rematar. Vostedes saben que as cuotas veñen de Bruselas. Vale? Ora, que nós que teñamos que facer o esforzo a través da Consellería de Pesca do Ministerio, que neste caso non é noso, que é agora do Partido Socialista, vale, nós o que temos que facer, sabe o que é? Pois mira, o que estamos facendo agora en Porto do Son. Nós estamos colocando uns pantanáns da terceira lista en Porto do Son. Nós estamos ampliando os pantanáns de Portosín. Nós fixemos outro día un cierre no peirao de Portosín. Nós estamos co peirao tamén de Portosón e nós estamos co de Portosín. Nós estamos traballando man a man cas cofradías. Outro día, usted refireuse a que as redeiras quedaron sin luz, vale? Que usted chegou dali un pouquillo que cheguei eu, que non é competencia do Concello de Porto do Son. Non cheguei ali en media hora as redeiras, que ademais yo dixeron vostede que cando salín eu, entraba vostede, a luz, ben, había luz, sí ou non? Imos co candidato do Partido Socialista. É a quenda de palabra do Partido Socialista. Mira, perdonad, a verdad é que non lo estás poñendo a huevo, Luis. Porque estás non lo poñendo a huevo, perdonando a expresión, porque a xente está che escoitando. Estás dando uns datos totalmente que non teñen objetividade ninguna. Canto tempo estuveron os mariñeiros ao porto de Portosín sin recibir esa axuda, sin recibir esas demandas que viñan anos atrás demandando? Nómbralas, Miguel, por favor. Estaban os pantaláns, pero que caían a cachos de podre. Non tiñan abastecemento de auga, prácticamente xa non funcionaban, é dicir, os servicios dos pantaláns estaban inoperantes totalmente. Puxéronse en contacto ca administración pública, neste caso co Concello primeiramente. O primeiro que ten que facer un goberno, o primeiro que ten que facer un alcalde é poñerse a disposición dos veciños. É certo que non é competencia municipal, que é competencia de Portos ou a Xunta de Galicia ou o que sexa, pero o primeiro que tiña que facer vostede desde un principio era posicionarse favorable a que esas demandas chegaran a donde tiñan que chegar e se resolveran no menor tempo posible
e iso non fixera que estuveran anos os mariñeiros, as mariñeiras, e como dicía Balbino antes, esas atadoras nunhas condicións totalmente lamentables, que se puderon haber evitado facilmente. E a quenda do BNG, despois vai vostede. Nada, decir que ese pantalán de Portosín vostede en pleno votou en contra nunha mención do BNG cando se pedía ese pantalán. E remato. Quero pasar ao... Sí, eso é verdad. Presentarei a moción agora. Mentira. Vou a pasar ao turismo porque de nada vale entrar nunha discusión Teñen sobre a mesa varios temas pendentes que fui introducindo. Por eso, quero falar do turismo, turismo e quero decir que Porto do Son ten playas, ten paisaxes fermosísimos como todos os concellos limítrofes, pero ten unha singularidade que non lla pode quitar nadie, non lla pode negar nadie, que é o noso Castro de Baroña. O Castro de Baroña que está aí morto de risa, cando chega un turista, iso de subirse aos muros, sacar fotos e tal, hai que potencialo, polo menos nós levámoslo no programa, potenciaremos como medida principal turística o Castro de Baroña, abordaremos a creación dun novo centro de interpretación nas mediacións do Castro de Baroña, que vostede non foi capaz, enchendo de contido o museo ou enchendo de contido o centro de interpretación. Crearemos un museo para que todas esas pezas que se tuveron que levar fora dos xacimentos que se fixeron ali retornen a nosa vila. É unha peza cultural e turística, ademais. Facemos propostas en canto a turismo, facemos máis propostas gastronómicas, conxuntamente cas cofradías, para realmente posta en valor dos nosos produtos, non como esa festa do polvo de Porto do Son, que usted ve aí agonizar día a día, que non vai xente, que ven unha pulpeira da Ulla e trae o pulpo de Marruecos, eso non é exaltación do polvo de Porto do Son. Remato un momentiño nada máis. Eso é como decir que no azul de Portosín se celebra e se fai a festa con sardiña Marruecos, ni máis ni menos. Imos co Partido Popular, minuto e medio, que é o tempo que non yo indiquei, minuto e medio de intervención. Sí, vamos agora tamén co sector de turismo, pero, Miguel, dicir que nós non estamos cas cofradías é como dicirme que o pabellón polideportivo está mal listado cando vostede é o que leva o mantenimento do polideportivo. Por favor, non me diga que o polideportivo está mal se usted é o conserje encargado de mantenimento do polideportivo. Algo estará facendo vostede mal para que o polideportivo este ben. Entonces, que non me diga, non me diga, o pabellón polideportivo non ten ningún problema de mantenimiento, ten un problema estrutural, serio, grave, que calquer día vai caer o teito a sabe Dios cantos rapaces, usuarios a diario das escolas, das distintas escolas e dos distintos clubes do Concello. Hai que ser un pouco máis serios, ter un pouquiño máis de respeto pola xente. É o que di usted, non me diga que este falando mal do polideportivo cando este é o conserje encargado do mantenimento. Sí, entendo. O noso potencial turístico é infinito. Dentro do Castro de Baroña, as nosas impresionantes playas, o patrimonio do medio natural, iso sabémoslo. E nós facemos unha aposta polo Castro de Baroña. Como que non estamos facendo unha aposta polo Castro de Baroña? Aí a inversión que está feita no Castro de Baroña. En este momento estamos... Fai uns anos hai unhas excavacións, unha remodelación, e mi caballo murió. No, estamos facendo unha aposta firme. Mira, o Castro de Baroña ten máis de 120.000 visitas todos os anos. Nós o que estamos facendo... E iso en que repercute? Nós o que estamos facendo é que esa xente que ven ao Castro de Baroña, pois que teña outras alternativas. Que non veña ao Castro de Baroña, que visite Castro de Baroña e que siga a ruta. Nós estamos ofrecendo moitas cousas máis, a través dos náuticos, a través da hostelería, a través do comercio. Eso é o que estamos facendo, estamos potenciando. Son sectores mortos en Porto do Son a día de hoxe. Como que son sectores mortos? Son sectores mortos, sectores que eu potenciarei cando sexa alcalde de Porto do Son. Mira, fomos a Fitur. 20 segundos. Estamos, a través da Ría da Estrela, que somos os 5 concellos, potenciando o que é o futuro camiño de Santiago. Estamos con eventos de primer nivel, como son a regata Le Fígaro, que se fixo no náutico en Portosín, o Campeonato do Mundo de Platú. Estamos con todas as asociacións, estamos con Rampetiño, a Feira Celta, estamos colaborando ca Festa Hortera. Como que non facemos cousas? E todos de grandísimos éxitos. É dicir, a Porto do Son é un sitio singular, claro que é, temos que seguir coidando. Estase vostede axudicando méritos que non ten, a Festa Hortera, o Rompetiño, usted dará unha cuantía X como concello e colaborará, non organiza vostede. Pregúntelle usted a quen organice, se efectivamente
o Concello de Portosón colabora ou non colabora. Bueno, non pois, sei, temos nunha que parar un cuantía. momentiño, temos que facer unha pausa para a publicidade e de contado estamos de volta. Pois seguimos no Contrastes, o Concello de Porto do Son protagoniza esta noite de martes aquí en Canal Rías Baixas e agora imos falar de políticas sociais, de demografía e de moitas outras cousas que iremos debullando nos vindeiros minutos. Doulle a palabra ao candidato do Bloque Nacionalista Galego e pregúntolle precisamente polas cuestións que teñen que ver co benestar e tamén coa fomento da poboación para que máis xente se asente no Concello de Porto do Son. Antes de nada, se lle parece ben, quería falar de políticas sociales, non? Nos ampliaremos o horario da gardería, incluindo o Plan Madruga. Fomentaremos os comedores escolares e trataremos de facer que o centro de día dos nosos maiores sea de xestión pública e non privada, como ten o actual goberno do BNG. Quixera decir que aquí, no centro de día, é un centro xestionado por unha empresa Kogami, que atende moi ben aos nosos maiores, non quero decir o contrario, pero que resulta caro por ser unha xestión privada. Este centro de día creemos que debía ser adherido ao Consorcio Galego de Igualdade e Benestar, como fixeron xa antes outros concellos, resultando casi 3 veces máis económico que o precio de cada usuario de Porto do Son, non? En canto a demografía, fomentaremos un plan para a creación de viviendas de protección para aluguer social para a xente máis nova, tratar de que a xente máis nova quede no Concello, inda que non encontre un posto de traballo e teña que buscalo nun Concello limítrofe, se ten aquí unha vivenda axitada económicamente, pois tratará de pernotar no Son, no Concello, e vivirá aquí, non se irá. Eu quixera dicirlle unha cousa, vostede imagínese que vai pola Arnela, e non ve xente, que sube a Vilar e non ve a nadie, pasa apenas a Buín, Orellán, Tarrío e sigue sin ver a nadie, chega a Insua, Campanario e non ve a nadie. E non pode velo, señor Oujo, porque eses son os habitantes que perdeu o Son nos últimos 8 anos do seu goberno. 608 habitantes. Falábame vostede hai un momento de o paro, de que disminueu o paro, a ver se topo por aquí o... Bueno, pois non o topo agora. Disminueu o paro ten que disminuir porque a xente foise do Concello. Entonces, disminueu do 2011 ao 2018 600 e pico de personas. Entonces, o paro ten que disminuir porque esa xente que se vai é xente nova que vai buscando un posto de traballo fora. Entonces, ten que disminuir o paro, naturalmente. Partido Popular. Bueno, vamos a ver, eu se vou por Penas, vou por Orellán, vou por Tarrío, vexo xente, Balbino. Eu vexo. Vamos, eso porque usted non lle pon cara aos que se van. Vamos a ver. Pero se lle puxéramos cara, sería a mesma población. Deixamos que fale o candidato popular. Simplemente é unha metáfora, non? Eu vexo xente. Mira, nós o aumento do orzamento que fixemos en esta legislatura é máis dun 31%, desde o ano en políticas sociales, máis dun 31%, mira, desde o ano 2015, 513.000 euros. No ano 2019, 671.000 euros. Eso é a cuantía que nos, máis dun 31%, vale? Aumentamos en máis de 5.000 horas a atención a domicilio. Nós queremos que a xente, os veciños de Porto Son, decidan como queren facer ou ben ir ao centro de día, que vostede falou do centro de día, aunque consorciemos o centro de día non é gratis, porque unha parte paga a Consellería, outra parte paga o Concello, outra parte paga o usuario. En este momento, nós aportamos a Kogami, que é unha empresa moi seria que, ademais, eu vou moitas veces por ali, é un problema, mire, señor Balbino, adherido ao consorcio. Señor Balbino, eu vou moitas veces polo centro de día e nadie se me queixa dese problema. Home, non, nadie se me queixa dese problema. Queixanse os que non están porque non poden pagar. Aumentamos en máis de 5.000 horas, aumentamos en máis de 5.000 horas o servicio de atención a domicilio. A xente que decida que se atenden as súas casas, desde servicios sociales vamos e atendemos as súas casas. 5.000 horas, a xente que ir ao centro de día, Temos prioridade en emerxencia social. Non queremos que nadie pase ningún apuro. Se algún apuro ten, aí está o Concello de Porto Son e o Departamento de Servicios Sociales para prestar esa axuda. Alugueiro social, viviendas de alquiler, para que teñan a xente unhas viviendas de alquiler nunhas condicións económicas ventaxosas.
infravivienda, programas de axudas de alimentos, xantar na casa, servicios de atención temperá, que teñemos un convenio firmado co stand de Noia, de 0 a 6 anos. Como que non hai unha aposta? Hai unha aposta moi boa. O Partido Socialista. O de Xantar da Casa son 10 personas en todo o Partido Concello. Socialista. Perdona. Que a solicita. Partido Socialista. A miña quenda. Adiante. Vale, pois nada, eu diríxome aos veciños novamente para decirlles que o Partido Socialista está comprometido, vaise a comprometer nos próximos 4 anos a incrementar os orzamentos no tocante a servicios sociais, porque, bueno, estamos falando dun sector da poboación que na maior parte dos casos, bueno, pois hai que ter esa sensibilidade con eles porque hai moita xente que o está pasando mal, que ten necesidades e temoslle que cubrir bueno, esas necesidades básicas elementais, non? Eu vou a unha gráfica moi ilustrativa que di que de 9.849 habitantes que tiñamos no 2011, por certo, daquela entre o 2009 e o 2011 gobernaba o bipartito, tiñamos 9.849 habitantes. E, bueno, pois, desde o 2011 hasta o 2018, ahora mismo somos 9.243 habitantes, según o INE, o Instituto Nacional de Estadística. Non o digo eu, dio un organismo público serio, que todos podedes consultar en calquer momento. É dicir, aquí hai outra gráfica que o, digamos, describe moito máis pormenorizadamente, moito máis detalladamente. Por eso, pois o paro baixou, por eso, bueno, pois, é dicir, nós temos que buscar alternativas, temos que ser serios, temos que facer unha política máis xusta que de unha vez por todas, demos un cambio radical á situación que estamos vivindo ahora mismo en Porto do Son. E para elo, pois eso, temos que destinar máis recursos á política social porque é, digamos, un apartado fundamental para a convivencia, para a mellor convivencia, para mellorar a calidade de vida aos nosos veciños e veciñas. Voulle preguntar ao candidato do BNG, vostede criticaba esa perda de poboación, que propostas ou que medidas tomaría o Bloque se chega a alcaldía para frear esa sangría poboacional? Bueno, pois eu falei xa de esa construción de vivendas de protección, de aluguer social, as medidas todas que se podan tomar para axudar a formación de emprego. Está o emprego aí, se buscamos recursos en outras fontes, xeneramos emprego, naturalmente a xente non se vai a ir do Concello. A xente sempre se vai do Concello buscando un posto de traballo. Concellos limítrofes que teñen máis oferta de traballo como poden ser Boiro, Santiago ou outro lado. A vivenda aquí tamén é cara, non son, entonces comparan e din, bueno, se teño que ir e vir e gasto 200 euros ou 300 o mes de gasoliña, pois non compensa, quedan a vivir fora. Se hai un aluguer social intenso, pois entonces esa xente sí que o pensa e dirá, bueno, compénsame gastar os cartos na gasoliña e pernotar no son. Entonces a finca pasa o fin de semana, aumenta o consumo e a poboación remonta. Eu quixera falar agora de atención ao rural. Vemos todos, todos os veciños vemos que agora, en época de precampaña electoral, todo o mundo se mata ca desbrozadora a limpar os rueiros das aldeas, non? O caso é que hai parroquias que quedan moi desatendidas, como pode ser a parroquia de Xuño, o que antes falábamos do río Sieira, que lle levaba agua ribeira, non? Quixera decir que o tipo de negociación que fixo vostede con Manolo Ruiz, alcalde de Ribeira, que me parece un despropósito, unha falta de xestión aí tremenda. Usted deixa que leven a agua do río Sieira de Xuño e despois o señor Manolo Ruiz e vostede chegan a un acordo para que mande agua desde os depósitos de Moldes e alimenta as parroquias de San Pedro, Xuño, Camaño e incluso Queiruga por gravedad. Pero usted aí, esa ronda la paga usted e dille que lle pagará os bombeos. Entón, dígame usted onde está a súa xestión. O Concello de Ribeira leva agua gratis e nos pagamos a que nos devolve. Eso, mira, topei o papelito do paro. Eso hai declaracións súas e de Manolo Ruiz en varios periódicos. Aquí está vostede con Fabiola García,
con Alfonso Rueda, con todos, cando chegaron a ese acordo. Creemos que é unha falta de xestión e nós loitaremos para que a auga do río Sieira quede para os veciños de Xuño, Camaño e San Pedro. A quenda do Partido Popular, Sí, pregúntolle bueno, tamén por esa cuestión que xa introduciu o candidato do Bloque sobre a atención que está recibindo a parte máis rural do Concello. Sí, bueno, eu só para rematar o bloque da demografía, vamos a ver, é moi fácil falar daqui de que baixa a población. Claro que baixa a población, pero non só baixa en Portodosón, baixan todos os concellos. Nós estamos apostando polo emprego, aí vamos a aposta firme de cara á próxima legislatura do Parque Empresarial. Seguimos prestando axudas, quer dizer, a conciliación, vamos a ver, por que apostábamos nós pola escola infantil? Pola conciliación, laboral e familiar. Por que apostábamos nós pola ludoteca? Non ten o plan Madruga. Por que apostamos? Non ten o plan Madruga. Por que apostamos? Hai que ampliar horarios, hai que ampliar horarios. Deixamos que por lo menos remate unha frase. Por eso mismo. Por que apostábamos nós pola movida urbana de Portodosón, que damos un servicio de casi 2 meses a xente de Portodosón, que lle collemos os nenos de lunes a xoves 4 horas, cuns costes super baixos? Axudas de transporte en materia escolar, colaboración con entidades sin ánimo de lucro que prestan servicio ao noso Concello, Ámbar, Cáritas, Loa, Acreva, Misela, servicios para os nosos maiores, centro de día, bailoterapia, talleres de memoria. Se facemos moitísimas actividades para os nosos nenos, os nosos maiores en Portodosón. E mira, atención ao rural, vamos a ver. Se non teñen actividades as casas de cultura, Luís. Como que non temos están actividades? Están mortas, están vacías. Déxeme a min, por favor. Sí, remate. Atención ao rural, mira. Nos, atención ao rural, vamos casi todos os anos 3 veces ao rural. Vamos, porque levamos o saneamento integral, o mantemento de pistas, limpiezas e lavadouro de fontes, iluminación adecuada, actividades e servicios en distintas casas de cultura. Vamos a ver, si nós o que vamos a... É dicir, cando nós facemos o noso programa, sabe por que o facemos? Como facemos? Porque facemos participativa a xente. Vamos ali e dicimoslle a inversión que vamos a facer en cada parroquia. Dicimoslle cales son as obras máis prioritarias. É dicir, o que non podemos falar é que a demografía vai... Sí, claro que baixou a población, pero baixou en todos os concellos. E nós vamos a facer toda a aposta posible para que eso non siga pasando. E incrementando a población. Pero eso non é unha cousa só de Portodosón, é de todos os concellos. Da participación falamos de contado, xa rematou o seu tempo, doulle a palabra a vostede sobre esa cuestión de atención ao rural. Bueno, pois é unha cuestión moi importante para o Partido Socialista. Nós desde aquí comprometémonos a facer un reparto xusto e equitativo dos recursos económicos, as riquezas, hai que saber administralas e saber repartilas. Hai fondos, hai diñeiro, hai cartos, o Concello, cos seus impostos, cos impostos que teñen que revertir de algunha maneira máis xusta e máis equitativa na veciñanza, e non está ocurrindo eso. A maior parte dos orzamentos pérdense en obras de que sí, que eu reconozco que embelecen as vilas, pero que quizás deberíamos de buscar un equilibrio, non? E explícome, o mellor non lle podemos chamar humanizar a unha calle cando o que estamos facendo é cambiar unha acera baldosa por pedra. Cando estamos cambiando baldosa por pedra, é dicir, eso non é humanizar, eso é, digamos, quizás recurrir a un exceso de non ser máis responsables co gasto público, non? Quizás en ese orden de prioridades deberíamos de pensar un pouquiño máis nas parroquias que teñen moitas máis necesidades que cubrir, e, bueno, sempre digo, buscando un equilibrio, é dicir, eu reconozco que o señor Luís Oujo e o goberno actual fixeron moitas obras nestos 4 anos, pero como as fixeron outros alcaldes previamente. Eu teñen todo o meu respeto, o señor Oujo e os alcaldes do pasado do Concello de Portodosón faltaría máis, pero eu creo que fai falta un pouquiño máis de objetividade en este sentido. Bueno, pois se lles parece, introducimos agora a cuestión da participación cidadá, da implicación dos veciños e das veciñas na vida política municipal, no que acontece dentro da Casa do Concello, como facer, bueno, pois que se involucre moito máis na vida política. Ten a palabra o candidato do BNG. Bueno, quería facerlle unha pregunta ao señor Oujo.
e dicirlle que por que todas estas alegacións e reclamacións que dan entrada no rexistro do Concello nunca teñen contestación. Hai xente que pasa 1 ano, 2 anos, non recibe contestación de unha reclamación feita, unha alegación que fixo, non? Por que non se conta ca opinión dos veciños cando se fai unha obra? Non costa nada. Usted que di que vai a todas as parroquias e todos os sitios. Por que non conta cos veciños cando fai unha obra e non costa nada reunilos e dicirlle por que eu sí, cando se alcalde, farei eso? E dicirlles, bueno, este é o proxecto, que vos parece, vamos a intercambiar opinións e sempre baixo paraguas de un técnico que é o que vai a determinar se pode ou non se pode facer, non? Temos o exemplo nesa fachada marítima que usted dixo que iba a ser a maior inversión do Concello de Portodosón por parte da Xunta, naturalmente. Un orzamento sí que o é. Entonces, o que me extraña a min é que aí hai un oscurantismo, ten usted aí algo agachado, como sendo a maior inversión usted non saca peito e a bandeira esta remodelación da fachada marítima, non? Os veciños non saben que usted vai a cambiar o hórreo de sitio, que o vai a sacar da entrada do Son, sendo a seña identitaria da nosa vila. Non o sabe, hai que decirlo, porque despois pasa como pasou ca Fonte, acórdese. Non lle di que desaparece a zona verde. Desaparece a zona verde. Desaparece a fonte que está frente ao acuario e leva para a Praza Barranqueira. E despois, eso sí, señor Hugo, que eso é el perpetuo beso del socorro. Pedra, moita, 6.000 metros cuadrados de pedra. Isto vai a ser como a Plaza do Curro de Portosín. Desaparecen aquelas pérgolas colgadas de flores que engalanaban a fachada marítima de Portosín, e agora unha fachada marítima no Son, que, bueno, que é aceptable, algún arreglo debía selle facer, naturalmente, pero que todo se nos poña pedra, que o da pedra, usted ten fijación ca pedra, eu non sei, algún interés ten que ter ca pedra, fijación ten ca ca pedra, eu non sei, é que a todo a donde Antes vai, de que leva pedra. vea que nada o Partido Popular retomou a cuestión de que estamos falando de participación veciñal, de implicación dos veciños na actividade política. Mira, o Concello de Portosón todos os días, ademais, eu agradezco aos veciños de Portosón porque ademais son moi participativos, é dicir, ali todos os días ven moitísima xente e a porta da alcaldía está todos os días aberta para que calquer veciño poda, calquera dúda, aclarala, é dicir, non só na alcaldía, senón incluso todo o que é o Concello de Portosón. Ademais, teño que dicir aquí públicamente que temos un grandísimo personal en funcionariado, grandísimo, Home, usted di que non se lle contestan, pois, efectivamente, se usted ten algún dato que é unha... Bueno, pois, o mellor, non sei, é dicir, eu non teño ese dato. Ora, que lle digo que se contesta todas, e se atende a toda a xente, xa non é cuestión dos políticos, é cuestión dos funcionarios, vale? Moitas veces, agora vou ca fachada marítima. Miguel, reparto. Como eu reparto? Eu repartiré equitativamente, hai que ir ás necesidades de cada parroquia. Nos vamos a cada parroquia 2, 3 veces ao ano e temos unha reunión cos veciños e eles son os que nos din as necesidades. Unha vez ao ano? Non, 3 veces ao ano, mira, 3 veces ao ano. E senón, están aí publicado na páxina do Concello de Portosón, cando vamos ali. Eles mesmos nos din cales son as prioridades. Ven en saneamiento, ven en pistas. Mira, nós unha das prioridades, por exemplo, é ter os camiños limpios. Compráronse 2 tractores, porque os veciños querían que os rueiros estuveran limpios. Limpiamos fontes, limpiamos lavadoiros, limpiamos cunetas. Eu creo que podes pasar por calquera parroquia dos 30, casi 30 km que temos de Concello. Neste momento. Non, durante os 4 anos. Mira, fachada marítima. Non me digo este que a fachada marítima, porque que é oculto porque ten bastante información. Ninguna. Non hai ningún secreto. Ten que rematar o PP. Non hai ningún secreto. Aí está a fachada marítima, é pública. Quen la está licitando é Portos de Galicia. Você vai á páxina de Portos de Galicia e aí sale a fachada marítima. Estáse licitando xa. Co Partido Socialista. O gran problema actualmente da xestión municipal que se está facendo é a falta de actualización. É dicir, hai que apostar por as novas tecnoloxías, por recursos, polas novas tecnoloxías e pola actualización da facenda pública municipal. En este caso, o goberno actual
pois por probablemente conveniencia propia, non fixo os deberes en este sentido. Por que? Porque cando un fala de actualizarse nas novas tecnoloxías, non estamos falando basicamente de controlar, de manejarse ben cos móviles, cas tecnologías e demais, non. Estamos falando de transparencia. Estamos sendo responsables que a transparencia, é dicir, estamos lle dando día a día actualizada a información de onde gastamos os cartos, de que decretos e de que, digamos, dos datos fiscais do Concello, do que realmente o que quere saber o ciudadano, onde nós invertimos o diñeiro e de maneira transparente e clara. Tamén hai que decir que as novas tecnologías está demostrado, máis que demostrado, o feito de incorporalas produce sempre un aforro hoxe en día, un aforro das novas tecnologías. A luz non é o mismo o gasto que dá un foco hoxe en día que o que daba fai 10 anos, non? Polo tanto, aí hai moito que actualizarse, moito camiño que percorrer para, bueno, pois, tratar de ofrecerlle un concello máis aberto, máis plural, un concello mellor aos nosos veciños. Moi ben, xa introduciu o candidato do Partido Socialista a cuestión da transparencia, precisamente era o seguinte asunto que quería eu introducir no debate. Preguntolle a vostedes se considera que o Concello de Porto do Son é un concello transparente. Bueno, eu teño as miñas cousas que decir ao respecto, non? Por parte do goberno sempre hubo un desprecio absoluto pola oposición. Salvo un caso que eu coñeza, que foi a medalla de ouro que se lle entregou ao padre Calo, donde sí foi invitada a túa corporación. Nos demás casos sempre se ignorou a oposición, cando realmente representou a mitad do vecindario de Porto do Son, non? Os plenos deberían retransmitirse en directo, como fan os concellos que temos ao alrededor. Os veciños saben que cando ven Ribeira, Noia, hai unha retransmisión en directo do pleno, non? Faino máis interesante e participa máis xente del e hai comentarios nos días posteriores ao pleno, non? A contratación de persoal debe ser máis transparente, non? Porque a xente sabe que se fai dun xeito irregular. Como, por exemplo, que se fai dun xeito irregular, como cando foi a denuncia que tuvo vostede por contratar eses auxiliares de policía local, non o pode negar. Hubo unha denuncia... Non, eso é secretaría. Usted está dicindo que a Secretaría do Concello de Porto do Son que fixe unha contratación irregular. Eso é unha afirmación un pouco grave, quer dicir, destapa as denuncias de enchufismo contra o alcalde del PP. Pero eso que é algo do Fiscalía ou algo do xuez ou algo? Ou é alguén que sacou na falaremos da Fiscalía agora, non se preocupe, falaremos da Fiscalía. Eu digo que hai que ser máis transparente. Incluso nós, cando cheguemos ao goberno, a contratación de personal fará toda a corporación municipal, toda. Estará o PP, estará o Bloque, estará o PSOE. É que non pode, pero de verdade, Albina. Esa é unha proposta. Busqueremoslle despois a fórmula para que sea máis axeitada. Quixera dicirlle, señor Ojo, usted está imputado por prevaricación. Non, mentira. Aquí hai periódicos... Xa sabía que iba a sacar esta... Eso é mentira. Hai periódicos que o din, eu remítome ao que di a prensa, non? O que di a prensa. O alcalde de Porto do Son declara por unha denuncia de prevaricación. A día de hoxe vostede non o desmenteu. Se non é así, pode o facer ahora públicamente e dar exemplo de transparencia. Pois damos a palabra... Porque preocúpanos que vostede despois poda ser, eu que sei, que poda ser inhabilitado, que non pode exercer de alcalde. Bueno, tendría vostede outros recursos, naturalmente. Damos a palabra a candidato do Partido Popular, pode contestar se vostede quere a esa cuestión, ou se non seguir falando da transparencia. A transparencia no Concello de Porto do Son é total, ademais é por lei. Todos os medios que se poñen ao alcance dos veciños e veciñas do Concello de Porto do Son e de quen quere entrar en todo, absolutamente todo o que se fai no Concello de Porto do Son, non ten problema ningún. Que ademais non é que o fagamos nós, que iso ademais é lei, é dicir, marca unha normativa estatal, é dicir, ademais creo que non teñen ustedes problemas cos plenos, nin que as xuntas de goberno, nin que as contratación, é que vostede me diga, que vostede me diga. O último pleno convocou usted en media hora.
Non pudo asistir nadie a esa Os plenos xa nos pregunta. convoco eu, que xa convoco a Secretaría, o secretario, vale. Bueno, tamén é culpa a Secretaría. Antes éramos funcionarios de Secretaría. Eu, o alcalde non convoca os plenos, quer dicir, quen convoca é a Secretaría, vale? Claro, por orden do Entón, alcalde. non me diga vostede que non hai transparencia no Concello de Portosón. Ademais, mira, nós en todo momento, a xente que ven ao Concello de Portosón ten a información que queira. E nós incluso vamos ás parroquias, vale, a decir todas as inversións que queremos facer en cada parroquia, en cada aldea, en cada núcleo. Entonces non me diga que non hai transparencia no Concello de Portosón, é que me diga que esa contratación a que se refería usted, a policía local? Os auxiliares de policía. Eso que é? Porque sale unha nota de prensa? Non, é que hai testigos, Pero quen son testigos? A nota testigos? de prensa non o di unha persoa. Se o dixera unha persoa, mellor non o dicía de verdad que eu creo... Pero hai testigos que afirman que viron de darlle o examen e darlle as preguntas aos que realmente aprobaron. De feito, esa xente que aprobou, perdona que o interrompa, esa xente que aprobou, nas seguintes oposicións sacou moi baixa nota. Deixamos agora que xente tan aplicada non se haya volto a aprobar, non? O sea, polo menos están entre as notas. Deixamos que se explique brevemente. Solo un momentillo, mira, o que usted se refería ao tema da imputación. De momento non hai unha denuncia, efectivamente, dos tres grupos políticos, do Partido Socialista, do Bloque Nacionalista Galego e do Por Todos, porque nós, que ademais o fixéramos ustedes toda a vida, é dicir, contratar unha persona para o servicio de urbanismo para desatascar o servicio que estaba colapsado. Entón, ustedes o que fixeron foi denunciarme a mí por contratar unha persona para intentar axudar os veciños de Portodosón. Que usted me veña agora... Os partidos políticos non denunciaron nada. Os partidos políticos que veñan con ese tema aí... non denunciaron nada. Pero bueno, eso xa non é verdade. Vamos a deixar que remate. Eso xa aclarará a xusticia e que non hai ningún problema. Non teñades problema ningún. A ver, os partidos... Sí, unha cuestión, é a última intervención do Partido Socialista sobre a cuestión da transparencia. A ver, eso que acaba de decir Luís é falso, é dicir... Sí que é certo que hai unha denuncia de algún privado que en canto a esa presunta prevaricación que vostede se lle presume. Aquí PSOE, PP, o sea, BNG, nin moito menos, nada, aquí non se trata de ningún partido político, eso que quede por diante, vale? Esas afirmacións son falsas. Despois, eu vou a dirixirme outra vez á cidadanía e dicirles que nós vamos a apostar polas novas tecnoloxías e por ese portal real de transparencia que ahora mismo goza pola súa ausencia. E despois quería ir un pouquiño para atrás e retomar o fío desa fachada marítima, que, por certo, nós estamos de acordo co progreso, estamos de acordo que se reformen as cousas, que se melloren as cousas que temos, pero con un orden e, sobre todo, informando aos veciños debidamente. Por eso, o Partido Socialista e todos os veciños estades convidados a vir pola sede, seamos goberno, seamos oposición. Temos ali o expediente ao completo do proxecto, e un compañeiro noso debidamente informado e cualificado explicarávos como vai a quedar e que impacto vai a ter esa obra, porque tendes que sabelo. Eu non digo que este ben, que este mal, eso ídelo a decir vos, pero nós vamos vos dar a información porque parece, efectivamente, Balbino, que hai un pouco de ocultismo en ese aspecto. Imos xa co minuto final, a rolda final de intervención. Xa saben, cada un dos candidatos ten un minuto para expoñer os seus argumentos. É unha intervención na que non pode haber alusións ao resto de candidatos de información políticas. É un discurso limpo, digamos, na que non pode haber ningún tipo de referencia aos seus adversarios. Ten a palabra o candidato do Bloque Nacionalista Galego. Ben. Preséntome para a alcaldía porque quero mellorar a vida dos veciños do Son. Teño as ideas claras e para facelo crearei unha empresa municipal de enerxía, ca que ganaremos ingresos e fomentaremos emprego. Crearei un centro de emprego, baseando na tecnoloxía e na formación. Baixarei os impostos. Co soldo do alcalde que eu non cobrarei será a primeira medida destinada a baixar os impostos e o cálculo é de 30 euros ano por fogar. O día 26 de maio temos a oportunidade de apostar por un proxecto novo,
por un proxecto do BNG, un proxecto de Balbino González. Moi ben, moitas grazas, que é a quenda do candidato do Partido Socialista. Un minuto àquela Cámara. Bueno, pois eu diríxome a todos os veciños e veciñas de Porto do Son e, sobre todo, anímovos a participar destes comicios tan importantes pola cercanía da administración pública cos veciños, non? Ca cidadanía en xeral. Somos un equipo de veciños e de veciñas que presentamos un proxecto serio, estamos comprometidos e con honradez e con moito traballo e moita dedicación estamos dispostos a traballar para vós de maneira incansable. Eu, personalmente, preséntome a estas eleccións con total determinación para liderar un novo goberno nos próximos 4 anos, se me dades a confianza. Temos que estar a pé dos veciños. É necesario un cambio. Grazas, señor E o cambio Mallán, rematou xa o seu tempo, son tan só 60 segundos, non se poden exceder. Por diante tamén ese minuto àquela Cámara. Moitas gracias. Pois o noso compromiso é seguir traballando como o levamos facendo hasta agora. Creo que demostramos con feitos e non con palabras baleiras que todos aqueles compromisos que adquirimos cos nosos veciños no ano 2015 hoxe é unha realidade. Eu sempre digo que xestionar eficazmente un concello fan falta 3 cousas fundamentais. Un bo programa, realista pero ambicioso e con visión de futuro, un bo equipo con capacidade de leválo a cabo e, por suposto, capacidade de xestión, capacidade para levar a cabo ese programa. Nós temos un programa, temos unha visión clara e certa do camiño que queremos seguir, unha visión que nos aporta a nosa experiencia no Concello. Temos o mellor equipo e temos capacidade de xestión que o temos demostrado durante estes anos e que o valamos con feitos. Ora, todo depende dos veciños de Porto do Son que decidan pois avanzar ou volver atrás. Grazas, señor Ujo, grazas aos 3 convidados esta noite por participar neste debate electoral aquí en Canal Rías Baixas. Nos xa imos marchando, non sen antes lembrarlles as vindeiras citas que temos programadas aquí nesta casa con máis debates electorais. Mañá é a quenda da Pobra do Caramiñal, o xoves Caldas de Reis e o venres Vilanova, e o sábado, que isto tamén é unha novidade a partir desta semana, que xa estamos en plena campaña electoral, o sábado tamén emitiremos outro debate electoral, neste caso será o do Concello do Grove. Graciñas polo seu seguimento e pola súa atención. Boas noites.